Durante 3 anos fiz unha experiencia simple nas aulas. Deixei os alumnos usaren intelixencia artificial no exame, toda. ChatGPT, Gemini, Cloud, o que quixeran. A primeira parece un disparate. Se a máquina responde, o que é que eu avalío. Mais foi precisamente o que aí que aprendí a Lisao probablemente máis importante para o noso traballo na Proportione. É desa Lisao que hoxe vos quero falar. O noso exame non é un teste de preguntas e respostas. É un caso de negocio real. Un caso de negocio dos últimos 30 días para que non tiña moita información todavía de analistas o alumno. Unha empresa pode ser unha decisión ou un problema que está a acontecer agora mesmo nestes 30 días. O alumno ten que facer unha coisa só. A partir dese caso, ten que propor unha estrategia coherente. Reparen no detalle. O caso é recente e concreto. Non vale a teoría de manual. Non vale a resposta xenérica que a intelixencia artificial dá a toda a xente. Porque nós non avaliamos a bonita estratégica pelo mero facto de ser bonita. Avaliamos a coherencia e se aquilo encaixa ben neste caso, hoxe é que as decisións facen sentido umas como as outras. E foi aquí que vi en Direito o que a intelixencia artificial muda. Peso a mesma coixa a dois alumnos. Os dois usan a intelixencia artificial. Os dois entregan un texto impecável. Mais un aceitou tudo o que a máquina cuspiu. O outro percebeu que un dos números non batía con o caso e corrigiu, mudou a dirección, adaptou a estrategia. O texto é parecido, as persoas non o saben. Un delegou o pensamento, o outro usou a ferramenta que manteve o criterio. A IA xera, mas a coherencia, con este caso concreto, continúa a exigir unha persoa que perceba o que realmente está a facer. Disto saiu un modelo e é o mesmo que usamos con as empresas. Chamámoslle 20-60-20. Cualquier traballo con intelixencia artificial ten 3 partes. Os primeiros 20% son, neste caso, no caso da estrategia empresarial, o encuadramento. Tes que definir o contexto, facer as preguntas certas, dar a dirección estratégica. Isto é 100% humano. Os 60% do medio son a xeración, producir, procesar, executar, escrever. A escala. Isto a máquina faz moito ben e aínda ben que faz. Os últimos 20% son
a auditoría, a seniority, a atención ao detalle, rever con sentido crítico, validar, corrigir o que a inteligencia artificial simplificou. E isto volta a ser humano. E estes últimos 20% poden chevarnos, poden facer que nós voltamos aos primeiros 20% e volver a facer a pergunta. E se ollarem para o noso logotipo, está lá escrito há 2 anos: estrategia, tecnoloxía e persoas. A estrategia é o primeiro 20%. A tecnoloxía é o 60% do meio. As persoas são o último 20%. O valor fica no primeiro e no último 20%, porque a máquina é simplesmente uma commodity. O 20-60-20 non é unha teoría nova. É o método proporzione posto a prova, neste caso, nun exame na universidade. E aquí está Lisa o que mudou a forma como traballamos. Cando toda a xente ten inteligencia artificial, o medio, ese 60% deixa de ser un diferencial. Xerar un plano plausible pasou a custar segundos e estar ao alcance de cualquier un. O valor fugiu para os extremos. Para o primeiro 20, saber que preguntas facer a este caso, e para o último, ter o criterio de onde a máquina se enganou. Esa era exactamente o que eu vía nos alumnos. Non gañaba quen usaba máis IA. Gañaba quen encuadraba e auditaba mellor. Por iso, na proporzione, non vendemos ferramentas de IA. Toda a xente as ten, os as tes. O que tracemos é criterio nos extremos, é método. A estrategia, a entrada, e a auditoría humana a saída. Integrar a inteligencia artificial con criterio, con estes criterios, non dilúe o valor do humano, mas o concentra donde este valor humano importa máis. A maior parte das organizações ainda anda a perseguir a inteligencia artificial, sexa unha empresa ou unha universidade. A prohibila, a temela ou a usala sen criterio, a torto e a direito. Nos propomos o contrario. Integrala con proporción, deixar a máquina facer ben este traballo pesado do meio e por as persoas no primeiro e no último 20%. E é aí que está o crecimento, o que ten sentido, non o que ten presa. Disme como avalías e dirtei como ensinas. Disme como avalías e dirtei como ensinas. Aprendío a corrixir exámenes. Aplicámoslo todos os días con quen quer crecer con a inteligencia artificial en vez de correr atrás dela.